O partido de hoxe era unha eliminatoria máis, era partido de grupo, pero era unha eliminatoria máis. Foi un partido moi complexo, xa prevíamos que Castilla-La Mancha íbamos meter en dificultades. Empezamos gañando, pero bueno, sí que as rapazas creo que lles pasou un pouquiño de factura aos nervios do partido. A primeira parte rematamos por detrás con erros nosos, elas anotaron 3 goles de casi nada. Bueno, na segunda parte sí que estuveron moito mellor, as rapazas dominamos o encontro, logramos darlle a volta e poñernos 3-4, bueno, unha xogada desafortunada a falta de segundos para o final, fixo que fóramos á tanda de penaltis, pero bueno, unhas rapazas tan novas souberon afrontar unha situación moi difícil cando se veían xa en semifinais a falta de segundos que lle empaten o partido e ter que ir a penaltis, pero responderon perfectamente na tanda de penaltis e, bueno, conseguimos o obxectivo que era estar en semifinales contra un rival complicado como é Andalucía, un rival moi forte, con moi boas individualidades, pero, bueno, nós tamén temos as nosas armas, desde logo a ilusión e ganas non nos van gañar, tentaremos seguir co soño e poder acadar a final. Hoxe foi un partido moi disputado, onde a primeira parte xogamos bastante ben, pero elas tamén nos conseguiron igualar, pero na segunda parte xogamos bastante ben, elas baixaron un pouco e conseguimos poñernos por delante, pero a falta de segundos, con un xogo de 5, conseguiron marcarnos. Tuvimos que ir a penaltis, onde non nos preocupou porque tiñamos na mente que íbamos a ganar, conseguimos ganar. Mañá eu creo que vamos a ganar 100%,